día de hoxe a CIGA convocamos esta xornada de asambleas e de movilización nas comarcas contra o 5º acordo estatal de negociación colectiva asinado pola patronal Comisións e UGT porque empobrece os nosos salarios, significa o recoñecimento de reivindicacións históricas da patronal que van en prexuicio da clase traballadora. Estamos a falar dun acordo que non garante o poder adquisitivo dos salarios, que empobrece os salarios. Estamos falando dun acordo que facilita a aplicación dunha reforma laboral no que a precariedade avanza de forma imparable a través da parcialidade do traballo. Estamos a falar dun 5º acordo onde se pretende avanzar no recoñecemento dos abusos ás mutuas, na privatización da sanidade pública, na medida en que con este acordo o que se pretende é que as mutuas amplíen as súas competencias.